O piloto de Dumbría, Víctor Senra, adxudicouse con total merecemento a 36 edición do Rally Berberecho de Noia. A carreira valedoira para o Campeonato Galego de Asfalto era a segunda proba puntuable do ano, despois da celebrada na Coruña. E non defraudou. Despois de 2 anos en disputarse a consecuencia da pandemia, había moitas ganas de rally, polo que os afeccionados ateigaron xa dende primeiras horas da mañá os diferentes tramos polos que discorría a proba, para ver os pilotos e o ruxido das rodas e o motor. O bo tempo durante toda a fin de semana foi tamén un motivo máis para achegarse. A competición estivo dominada de principio a fin polos principais favoritos. A ausencia de Iván Ares, vencedor na Coruña, deixaba a Víctor Senra e a Alberto Meira como principais favoritos a levarse a victoria. E así foi. O de Dumbría, co seu Skoda Fabia R5, conseguía o triunfo na proba, seguido a tan só 11 segundos por Alberto Meira, que pelexou ata o último minuto. No terceiro posto quedaba Alberto Nimo, co seu Polo GTI R5. En canto aos vencedores no resto de categorías, destacar tamén a vitoria de Álvaro Castro na Copa Volante FGA e a de Alberto Pérez que se facía coa Copa Pirelli AMF. A organización a cargo da escudería Berberecho, como ven sendo costume, volveu a estar de 10, cunha especial atención nas medidas de seguridade, tanto para pilotos como tamén para afeccionados. Dos 115 pilotos inscritos producíronse 24 abandonos, a maioría deles por avarías nos vehículos e algunha que outra saída. A nota negativa o accidente grave que se producía na mañá do sábado, no tramo de Outes, no que o piloto local Pedro Castro e o seu copiloto Álvaro Vila tiveron que ser escarcerados polos equipos de emerxencia ou quedar atrapados no seu vehículo despois de caer por un barranco. Os dous tiveron que ser trasladados ao Hospital Clínico de Santiago, onde se recuperan das diferentes lesións, aínda que a súa vida non corre perigo. A próxima cita do Campeonato Galego de Asfalto será o vindeiro mes de maio, coa disputa do Rally Mariña Lucense.